O Concello de Ribeira ingresa os 853.226 euros que lle restaban por percibir do Ribeira Atlántica 2015. O Concello de Ribeira vende informar que as arcas municipais ingresaron por fin os 853.226 euros pertencentes a fondos FEDER que lle faltaban por percibir como consecuencia do Proxeto Ribeira Atlántica 2015. Desta cantidade, un total de 705.867 corresponden ao 10% de incremento no coeficiente de cofinanciamento con fondos europeos. Pois, compre lembrar, tal porcentaxe era inicialmente do 70% sobre o total do proxeto, pero no transcurso da execución do programa operativo incrementouse ato 80%. Estes 705.867 euros formarán parte do remanente do ano 2019. No caso de dedicarse a amortizar débeda como pretende o Executivo, dita débeda se vería reducida con respeto ao inicio da legislatura actual en 12 puntos. E isto a pesar do crédito extraordinario de 1.250.000 euros que supuso o novo proxecto Mai Ribeira Atlántica.